O Concello da Pobra incrementa a súa oferta estival con varias saídas ao Parque Nacional das Illas Atlánticas dende o Porto Pobrense. Sabemos que o Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia pois é un grande reclamo para todas as persoas que visitan xa non só o noso concello, senón tamén a nosa comunidade, e queremos pois darlle a oportunidade de que poidan salir tamén dende o noso porto. A primeira das viaxes será o domingo 30 de xuño con destino ás Cíes, mentres que o 28 de xullo e 11 de agosto visitarán a Illa de Ons. Para ir ás Illas Cíes, o prezo por persoa adulta será de 34 euros e os nenos e nenas menores, de 4 a 12 anos terá un custe de 18 euros. E logo ás Illas Ons iremos o 28 de xullo, tamén un domingo, e o 11 de agosto. O custe por persoa adulta será de 30 euros e os nenos e nenas de 4 a 12 anos tamén terán un custe de 18 euros. Ademais de 11 Cíes, o programa inclúe tamén dúas saídas a Sálvora, unha delas nocturna. Temos dúas visitas programadas, unha vai ser o día 21 de xullo, o prezo por persoa adulta é de 30 euros e os nenos de 4 a 12 anos de 18 euros. A maiores imos ter tamén unha experiencia Starlight o día 3 de agosto, tamén a Illa de Sálvora, que ten un custo de 34 euros por persoa adulta e os nenos de 4 a 12 anos de 18 euros. Esta é unha oportunidade, ademais, increíble para poder disfrutar pois da Illa de Sálvora sen contaminación lumínica e podendo ver as estrelas, que é algo que está hoxe en día pois que ten moita puxanza na comunidade de Galicia. Pechará o programa unha nova excursión a Illas Cíes o 1 de setembro. Os interesados poden anotarse a través da web piratasdenavia.com ou no teléfono 986 320 048. Dende o Departamento de Turismo aconsellan reservar praza canto antes para axilizar a tramitación dos permisos.